Home, Mariano, vas vir? La verdad es que no sé si llegaré a tiempo porque hay un tapón en la entrada. Pero si non podes vir, tens que seguirlo por streaming, ¿eh? ¿Qué tal? Venga, vamos para arriba, que empezamos ahora, vale. Chao. Vamos. Eu que quería dar as campanadas. Tranquilo, que este ano das a campanada seguro. Un tal señor García que pregunta se tamén pode cantar. Pois onde ten que cantar en outro sitio. En 10 minutos conectadas, que este ano petámonos. Pero papá, onde estás? A saber, porque despois do bus... Cuidado que a escaleira ben vida. O fondo a dereita, vale? Vive conmigo, xa estamos casi todos. Benvido. Venga, vamos a colocarnos todos, ¿vale? Por aquí é por onde se entra. Sí, pero tranquilos, que todos entran por donde entran e saen por donde saen. ¿Qué tal? Vayan pasando por ahí todos. ¡Rueda non para! Che, che, che. ¿Qué dixo? Con permiso. Boas tardes, presidente. Buenas tardes, moitas gracias. Bueno, xa hai partitura, A ver, veña, preparados? Xuntos máis fortes, máis claros, xuntos máis ben. Un momento. Esto está moi ben, moi ben. Pero algo máis navideño, que vos parece? Noite de paz, noite de amor, claro sol, brilla xa. Que gardado o tiño. Este valle quitar o puesto a María Carey. Este concerto sí que soa ben. ¿Cómo afina? Queremos que o Nadal soe ben para todos. Porque cando os galegos nos juntamos soamos moi ben. E o noso futuro ten que soar aínda mellor. Felices festas e próspero 2025. E un saúdo moi especial e moi agarimoso para os afectados pola catástrofe de Valencia. Bo Nadal para todos e para todas.